Así é, e así sona o novo vehículo do piloto lucense Xosé Alonso Liste. É o coche co que participará no Campeonato de Europa de Montaña e esta mañá presentábao no Cifas Mercedes, onde asistiu o deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, para reafirmar o patrocinio que a institución provincial mantén co deportista e que ascende de novo a 3.000 euros. Creemos que o deporte é unha maneira única de dar a coñecer o potencial que ten a nosa provincia. E moito máis, se temos un piloto aquí natural de Lugo que compite, que ten tanta bagaxe competitiva, pois moito mellor. A posta a punto do vehículo realizouse na súa totalidade no ciclo de automoción das Mercedes. Centrouse na instalación de telemetría completa, mellorouse a aerodinámica, a seguridade e tamén se pasou a un motor turbo de 300 cabalos respecto dos 210 do anterior coche. É unha evolución, un coche, un F3 moderno, con sistemas xa máis electrónicos, non tanto tan mecánicos e máis actualizado. Pero hai que competir aínda e é moi difícil. A competencia seguramente no Campeonato de Europa vai ser tremenda. Algo que comeza coa adaptación ao novo vehículo. Este ano vai ser un pouco de aprendizaje, sacar datos de todas as carreiras, e o ano que ven sí que será o ano que intentemos loitar por ganar. Próximo objetivo a semana que ven, que empeza o campeonato e bueno, intentaremos estar nos postos máis altos, inda que digamos que é difícil ganar, ao final sempre sales ca idea de ganar e estar arriba. Sabemos que é un proxecto moi interesante, novedoso en Europa, porque vamos a ser pioneros con coches deste tipo. Entonces, bueno, a idea é intentar chamar a atención e intentar apretar todo o que poidamos. Un equipo de docentes e alumnos do ciclo de automoción dará asistencia técnica nesta primeira proba do campeonato que se celebrará en Montpellier do 10 ao 13 de abril.